Hoxe foi a etapa que máis basura deixa, recollimos, sí. Sí, sí. Tamén, claro, que pode haber unha explicación, porque hai moita xente que empeza en Sarria tamén. Sí, claro, hai máis xente, claro. Parece claro. Unha romería, eh? Sí, un montón de xente, un montón de xente. Pero sí, chicos, porque claro, vos coñecen vos como música sí. E como humorista. Como humorista, claro. Pero poucas veces ves a vosa parte persoal. Claro, pero é interesante, eh? Eu pensaba que igual costábanos máis... Pero al final olvídate de que va Josefina ahí. Josefina, fala con propiedad. Josefina, estamos. Es guay porque, no sé, la naturalidad acaba. Es lo que decía Toñito. Son muchos días y a máscara acaba caendo, quedas cagoma. No, estamos siendo como somos. También, ¿no? Claro, es claro, imposible. Es imposible. O sea, puede estar 20 minutos, media hora. Yo he de tengo que reconocer que tenía muchas ganas de ir a caminar con vos. ¿Ahí sí? Sí. Sí. Pues podes vir todos os días. Porque o pouco que me deixa ver o equipo, porque me deixa ver moi pouco as cousas como son. Vese vos que o estades pasando como a nada. Sí, eu sobre todo. É certo ou non é certo? Porque parece que cada vez que me poñen algo, mira, mira, tal, estades os dous ou bailando... É que é moi divertido. Ou facendo persoaxes. Oye, cuidado con Susana. Susana é unha bestia. Que é unha bestia. É unha bestia, unha bestia. Ti sí que é unha bestia. Eu partome de risa, estou pasando xeñal, porque que sorte tuve... De verdade, que fora David o meu acompañante. Que bonitinha, eh? Que fora un cómico o que eu xa admiraba e ainda agora o admiro moito máis. Ai, Susanita, que te quero máis. É verdade. Non, pero claro. No meu caso xa era humorista, xente xa podía máis ou menos supoñer que eu podía ser un pouco payaso, pero no caso de Susana, eu creo que moito máis heavy. Bueno, tampouco fixo perdoade moito payaso, que vos interrumpa, ¿no? Perdoade que vos interrumpa. Que pasou? Que ahora seguimos con iso. Ay, pero mirade, mirade que cousa. Ai, que pueblo ay, bonito, chico. Mirade. E díxome o equipo, díxome o equipo que tiñades unha sí, cousa sí. Nada, mochilas. Sí. Podemos mirar, é verdade. Cousa, xa verás. Non sei, eu, polo que me dixeron. Sí, sí. Dixeron, cando vexades Porto Marín ao lonxe, recórdalles que teñen algo... Temos. Temos aquí unha cousa de calidad. Oye, high technology. Producción está dando todo, eh? Mira, ves todo. Mira, mira que bueno, eh? Que xa romperon para, de todo. Para, saque iso, saque iso. Nada, deixos. Mira, basuraleza. No, basuraleza. Que che deixo eu mirar polo déxame polos meus, anda. Basuraleza. É basuraleza. Xa tiro directamente? Sí, sí, bueno. Basuraleza, total. Que pues os meus funcionan, eh? Vese bastante máis cerca, a ver. Mira. Deja pa ver. A ver. Bueno, ainda se ve algo, non? E ves un pouquiño de auga ao fondo, non? De auguinha ao fondo. Donde, Adri? Donde? Non se ve auga. Eu non vexo nada. Este Adri ben bébedo perdido. Ben bébedo perdido, por favor. Donde hai auga, tío? Ti ves auga? Xa veredes. Ai, que che van poñer a surfear. Xa veredes. Eu quero facer unha homenaxe aquí, vide comigo, chicos. Sí. Non, non, é claro, vese algo non se ve nada, estou buscando a auga esa. Xa verás, non te preocupes. Hasta encher de auga. Eu quero facer unha homenaxe ao programa do ano pasado. Porque cando cheguei aquí con Toñito e Lucía, berramos... Porque Toñito e Lucía tiñan unha cousa o ano pasado, que cada vez que chegaban a un sitio, berraban o nome do sitio cando vían o lonxe. Ah, que ben. Así que eu penso que hoxe podemos berralo nós. Perfecto, home, claro, encantados da vida. Así que a de tres berramos Porto Marín. Home, por veña, supuesto. Veña. Unha, dúas e tres. ¡Porto Marín! Molaba que conté.